Oiches, Alberte, como andamos? O bueno carallo bueno está de volta. Aquí estamos, sí. 15 días pasan entre programa y programa, ¿no? Que me Estamos parece sendo espectacularmente regulares. moi regulares, sí. Que maior lle dan no Tour de Francia a regularidade? A regularidade é o dos topos No, dos topos é o da da montaña. montaña. O A verde? blanco, o blanco é o dos novos e o verde, creo que o verde. O verde a regularidade, ¿no? A esperanza e a regularidade, ¿no? Porque ti tes esperanza en que sigamos sendo regulares, ¿no? Mira como liguei estas movidas. A verdade non teño moita esperanza, pero bueno. Eu sí, eu creo que o bueno carallo bueno é a relación constante e regular máis grande que tive nunca. Máis que coa túa muller e a túa filla. Pois no, igual no. Igual tirache pero bueno, podcasteiramente seguro. Sí, podcasteiramente E artisteomente casi. e artísticamente Sí. case, podcasteiramente é a única. Eu non estou noutro podcast, non como a ti que Eu non, eu agora estou en exclusiva sí. para o bueno carallo Estás bueno. firmaxe exclusividade? Exclusiva. Oh, yeah. Sí, home, claro. Home, esto merece un apretón de manos, a ver. un apretón. Hai que chocar para que sone. Espera. A ver. ¡Hostias! Que moi radiofónico. Fíxeme daño. Ai, Aí no ai. cóbado. Ai, eu teño aquí a Teño cadela. encobado un A cadela pouco- asustouse con tanta masculinidade tóxica. Tiñas a cadela aí no teu berce. Está me lambendo a man porque sabe que me doeu. Exactamente. Sí. Bueno, en fin, vai coller ritmo isto, amigas e amigos, Sí, non vos hoxe preocupedes, temos cousas das que falar. Os ouvintes que nos veñan escoitando os últimos programas saben que no programa de hoxe pois vai haber contido, pero bueno, tampouco non hai que comezar, non? Por o segundo plato, non hai que ir pouco a pouco. Queres que che dé un dato Dame un dato. interesante, que Interesante. pode servir tamén de cebo Sí. para que a audiencia se quede, para reter Un dato. a audiencia. Esta semana Sí? convertínme en galán En galán. da televisión autonómica catalana. E isto é para reter, eh? Isto para reter, sí. Imagínate. Pois mira, isto é bueno contar na intro. Eu esta semana convertínme en Oriol Junqueras, porque tive un ollo medio pechado todo o fin de semana. ¡Hombre! Así que, e o meu non quedou, pero de feito, se te fixas agora mesmo, se me miras ben, Quedou xa persiana medio baixada. hai unha un pouco máis baixada. Sí. Aínda non está normal, non é casi imperceptible, que diría outro. Pois despois da intro contaremos estas dúas historias que convirten a Silvio nun triste enfermo e a min nun triunfador. Bueno, tampouco, a ver, A diferencia de no segundo tramo do programa. triunfador. Os spoilers. Cuidado co spoiler, ou como diría meu sogro, streaming. Streaming. Ai, Non me fagas streaming. Cuidado co streaming. Como acaba a Succession? Non o sei. Pois morrerá o tipo, eu que sei. Cago en Dios. Cuidado. Ti crees que a nosa audiencia é tamén target de Succession? Eu penso- É que cuidado con eso, Succession. Outro día dixen, estaba ali con os rapaces algo máis novos que a min e dixen Peaky Blinders. Peaky Blinder, carallo. Dios mío. Y- Perdín todos os puntos de guaibilidade que podía ter. Esto a Seguridade Social apuntacho e dacho xa para a pensión. Home, Sabes? espero. Xa cotiza Espero. a pensión. Espero. Eña, Peaky Blinder, poño xa intro, va. Peaky Blinders. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Eu se berro no programa que se preguntará a xente que necesidade ten de berrar tanto al verte no podcast? Estamos a un metro. Estamos a menos. A menos. diría, un Uy, metro. qué bonito. Qué bonitísimo. Íntimo. Personal. Intransferible. Porque como non teño cascos, non me dá cascos, e el sí que os ten. Estou Sí. mirando como unha cuarta parede. Sí, tú estás mirando o público. Estou mirando como o público, como se isto fora en directo, tivésemos aquí Xa, os actores ven centenares. flipaos os actores. Eu son flipado, sí, son flipado Non pasa nada. de antes. De antes. Quer dicir, De antes de ser actor. antes de ser actor, sí, eu nacín en Quiroga, Sí. xente o saiba, parroquia de Montefurao, aldea Os Anguieiros. Ben, anguieiros. Xa o dixen en alguna ocasión, ou non o sei, pero no meu DNI Sí. figura como lugar de nacemento Anguieiros. Os Anguieiros. E iso é mentira. Aldea, o Eli lugar. non naciche no hospital. Home, nací no hospital, efectivamente, pero eso é un dato circunstancial. Home, circunstancial non é.
Pero, coño, que queres que poña? Contalle tú a nai que é circunstancial nacer no hospital De feito, levoume o que é o pedáneo de... o alcalde. Bueno, podíase decir que me levou a min xa ou levou a miña nai embarazada de min? Que pregunta, Esto lle preguntas a un de Vox, a cousa complícase. Complícase. Son eu dende que meu pai se facía payas. Sí, tú estabas ali xa. Pero ti, respóndeme a esa pregunta. El, o pedáneo, Vitorino, Sí, dende aquí un saúdo, grande Vitorino. seguidor do podcast, Sí. levou a miña nai xa rompendo augas a máis non poder, a presa a todo meter, meteu no coche un Vitara, Suzuki Vitara, levouna pro hospital do barco de Suzuki Valdeorras. Vitara parece un personaje de Shin-Chan. Suzuki Vitara. Suzuki Vitara al encerado. Pois eso, levouna embarazada de min ao hospital. Entón, iba eu no coche, técnicamente, Eu se sigo a tradición familiar. a tradición familiar. A tradición familiar de meu pai. Segundo a cal, ás veces cóntame anécdotas de cando tiña 20 anos e dime, levábate eu no fardel, Oh, literalmente. que bonito. E eu pregunto, pero cando era? No, tú non, o sea, tú viñeche pero non tal. Entón, se seguimos esa teoría, pois efectivamente ti estabas, Alberto. Pero Ti fuches con Vitorino. cando di levarte no fardel, refírese a... Nos huevos. Sí, é meu pai, xa o coñecestes. A quen lle sorprende da nosa audiencia? Maravilloso. A él tampoco, él ahora que se está escoitando e Maravilloso. rindo desta anécdota, él sempre me di eso, sí, estabas ali no fardel. Oh, No fardel que podía ser dianteiro do Oporto. Efectivamente, ou compositor de boleros. En fin. Que maravilla. Bueno, pois eu nací no hospital, evidentemente, claro, pero vivindo na aldea. Porque eu vivín na aldea ata xa uns anos Pero, pa diante. a ver, a quen che diga, bueno, eu nacín na casa, non? É o Pois que- ben, pa eles. o que se dicía antes. E hoxe volven nacer nas casas. Sí, porque ahora hai moito hippie. Que se volveu para atrás. Moito hippie. Para atrás, para diante, entendo. Pa- Que sí. Ou non para atrás. É para atrás, Ti pa atrás. é Ti para consideras atrás. que para atrás. Eu Bueno. considero. A que viña todo isto? Bueno, non sei, a verdad, pero ti eres de Angueiros. Sí, non sei por que dicía todo isto. Xa non sei a onde nos leva. O caso, Sí. empezas ti polo ollo ou empezo eu por a miña nova posición dentro do Star System catalán? Eu penso que podo empezar eu porque é menos emocionante, digamos, o teu. Home, sí, a verdade é que sí, o menos teu. emocionante. Pero podemos cebar un pouco o teu, imos ao meu e volvemos ao teu. Que? Yeah. Perdíme. Nada, simplemente unha pregunta sobre o teu. Sí. Se tivésemos que dicir, despois dicimos o nome e tal, a serie na que saíches, cal sería en Galicia? Cal sería a súa homóloga nesa franxa igual non compite, non? Sí, hai algún pódese buscar algún referente. Sí, se queres pénsao. No, vou dar xa. Vale. Un referente que ademais pode ser que algún ointe catalán poida coñecer porque é unha serie emitida Sí, cal é? nas canles autonómicas do territorio español, Na Forta, efectivamente, e trátase de O Faro. o Faro. Sería o Que digamos, aquí en catalán chamase El Faro. para tomar por culo. Sabes esas cousas ben Sí. feitas? Sí. Cunha doblaxe que se debe facer de toda a serie nunha tarde, Sí. probablemente. Nun estudio de menos calidade que a este. Of course. Of course. Contanos. Contacho dollo. Mira, o xoves pasado Sí. estaba eu na cama xa a piques de irme a dormir e Leia, a miña cadela, dirixiuse a coller unha pelota, súa pelota, estaba por ali e tal, Estaba enriba da cama. enriba da a cama, pelota. a pelota, e eu, e Leia. E a cadela, todo. Claro, que se en sitios diferentes a cousa complícase. E con tan mala sorte que polo que sexa, a cadela púxome a súa patiña, así, o a almohadiña, non penses, no ollo, toc. Almohadilla, ni sequera unha uña. Non, menos que eu notara, claro. Foi así como todo moi rápido, moi sinxelo, bueno. Aquilo que pensas, meteuche un dedo no ollo, pues ya está. Foi todo moi rápido e despois engadixe o adxetivo sinxelo porque estabas hallando unha épica que igual non require, ¿no? Bueno, hai que... Como, sabes, nos accidentes. Pasou todo moi rápido. A ver, se queres deuche unha poñemos- hostia a cadela, que a man aberta. Poñemos música épica, si quieres. A ver, quero música decir- épica. Vámonos a contar como si fuese, no sé, música épica de batalla y guerra. A ver, ¿qué es esto? Xoves pola noite. Casa de Silvio Falcón. El, cadela e pelota. Só pode quedar un. Na TVG. Pois efectivamente que me meteu o dedo no ollo
E fun O ao dedo, médico, o dedo, a pata, ou como lle chamen, o tal. E me jodeu vivo e estiven de baixa o luns e o martes cunha erosión de córnea. Venres, luns e martes. No, venres non, venres traballei como puiden. A verdad, mal, pero traballei... Chisgando ollo, Correcto. Cuidado que hoxe... Método Junqueras. Eso é acoso. Por qué? Chisgando ollo na oficina. Por qué? Se estaba solo na casa facendo teletraballo. Ah, bueno, entón no. Pero sabes o que pasa? Que? Que despois da dor, despois de ir ao médico, recupereime da erosión de córnea. Erosión de córnea podía ser unha película de Antena 3 do sábado pola tarde, Con Nicolas Cage. Erosión de córnea. Desastre en Wisconsin. En Wisconsin non pode ser porque non teñen saúde pública, entón morres da erosión de córnea. Unha niñera secuestra a unha cadela faina pasar por un neno de 5 anos que dispara contra os seus compañeiros no colexio Bowling for Cornea Biles. Pois nada, esa é a tontería ao carallo, porque ainda fun ante o hospital que me miraran e efectivamente hoxe foi o primeiro día que traballei de vuelta. Tes aínda, pois o que decíamos, tes aínda un ollo aí medio vermello e un poquinho de Secuelas. Forrest Whitaker, Sí, o Forrest Whitaker é o Oriol Junqueras americano, ¿no? Efectivamente, Oriol Junqueras mal. Eu tamén chamaría a mí tamén a Forrest Whitaker, Actor. Actor. Sí. Moi ben, pois ahora moi interesante, A ver, que queres que che diga? Hai que facer este formato máis, o de competir con historias de mierda, o sea, de pero mierda, para baixo. de mierda ou non. A ver, no teu caso hoxe ti Fala por compites ti, forte. fala por ti. Bueno. Ahora vou che pedir música de comedia romántica, vale? Búscame aí. Mira como vou buscar música de comedia romántica, ¿vale? A ver, Venga, a ver. Veña, escutámola? A ver. É que entra un pouco tarde igual, Bueno, pouco a pouco. É demasiado romántica. Bueno. Esto parece o tráiler de Dune. Alberte, contanos neste consultorio que aconteceu na tarde de onte, martes 23 de maio, na sobremesa de TV3. A miña carreira no eido audiovisual, Sí. cinema, televisión, tiñame agardada unha derradeira sorpresa. Convertirme nen máis nen menos que no galán da serie de sobremesa Non podo aguantar a risa. da televisión de Cataluña. 700.000 persoas, Silvio Falcón. Sí. Esos son 699.970 máis das que escoitan este podcast. Eu tamén o vin. Pendentes de ver como Alberto Montes Ai, se convertía no rollo dunha noite da protagonista do culebrón como si fose aí. Fixen cousas, Fixen cousas. Houbo aí. Fixen cousas na miña vida. Si, escena de cama. Sí, houbo aí. Bueno, como de poscama, ¿no? Bueno, sí, de poscama, sí, porque lembroche que se emite ás 4 da tarde a serie. Claro, non pode haber forniquete. Non pode haber un forniquete moi vasto. Forniquete como unha técnica para parar a sangre. Bueno, da igual. É un Capirola. Sí. Parar unha hemorraxia capirola, o forniquete. Ti tapas para que... Bueno, como che conto eu eso? Ah. Ai, por Dios. Ai, como seguir o fío, verdade, amigas? Este programa vai ser longo, aviso. E xa ten título, por outra banda. O forniquete. Sí, que é o baile ese do forniquete A tamén. próxima canción da orquestra Panorama Sí. con Pili Pampín. E bailas el forniquete. Ortiga fit Pili Pampín presentan o forniquete Ai, Dios mío. nas mellores sesións vermuts do país. Bueno, en fin. Ai. O que dicía que mira que fixen cousas, porque fixen cousas ao longo da miña carreira, non mo negarás ti.
Sí. que es un dos meus máis fans. Fresquito. Sí, sí. Fixen grandes cousas no audiovisual, series como Fariña, El Pueblo, disponible en Amazon, por certo. Aí de petando, ademais, en todas as estrella plataformas, Telecinco. ¿no? El Pueblo. A serie máis vista de todas as plataformas no mes de abril. Pero quen conta eso? Que che parece? Quen o conta? Pois hai unha persoa en Twitter aí que se dedica Bueno, a aí dar eses datos. estes que fan estadística. Bueno, Sí. ben. O caso é que fixe moitas cousas e onte fa unha aparición esporádica. Esporádica foi a relación sexual. E non sabes ti como me ia o móvil, Oiches, falar de sexo o sea, como se fuese a Cabalicap é un pouco complicado, Como adverte que entrou uno. Bueno, en fin, no, en fin, xa logo, xa. Minutos previos. Hai que darlle moito importancia aos preliminares. Que cemento na banda. En fin. Bueno, iso. Moita xente contactouche, non? Moita xente, sí. A maior parte dela do perfil, do target propio da serie en cuestión, é dicir, Señoras xente, que- mulleres especialmente de unha idade comprendida entre os 50 e a morte. Pero bueno, Sería raro que che mandaran do outro lado, non? Un WhatsApp de oiches, estou aquí con San Pedro, pero gustoume moito aí, deches ali a pelirroja. Pois foi o que faltou, Sí, sí. Recibir un mensaje dende o outro lado da banda. Sí. Pero bueno, en fin. O outro lado da banda, gustame. Outro lado da banda, sí. Todo Cabalicap, Estou perdendo o fío. En fin, unha liña máis de currículum, Sí, moi ben. Check a convertirme, porque eu non, como di Luis Zaera, que Luis Zaera nas entrevistas que dá, preguntanlle moito por se ve un actor encasillado, porque Sí. me fai de malotes, me fai de chungo, e el di que é posible, pero que, bendito sexa o encasillamento, sempre que sexa con traballo, ¿no? Eu estou de acordo con el, e el aparte di que nunca ten papéis de mazar, e que xa se deu un pouco por resignado, e xa conta con nunca ser o galán, nin nunca morrear, el di morrear, Sí. que nunca vai ter escenas nin personaxes de morrear. Eu tampouco contaba, A verdade é que non. Foi unha sorpresa. Eu non sei se quen fixo o casting tivo unha erosión de córnea tamén. Pero aí estaba eu, efectivamente, dino todo porque son un profesional Eres un profesional. do oficio. Moi ben. E xa está, non quero falar máis de min. Eu porque- teño unha pregunta sobre esta escena. Ben, adiante. A primeira é preliminar, nunca mellor dito. Podo facer un spoiler sobre a escena? Sí, Sí, velos facendo de forma subliminal xa un bo anaco. Bueno, sí. É que eu empecé a rir cando escoitamos aquí a música de Galán, tal, non sei que. Pero, claro, eu cando cheguei ao final da escena e ti marchabas e descubría unha cousa a protagonista da serie, podémola contar? Que descubría? Que non tiña os portátiles. Ah, sí, claro. Eu Ti aparte de... O sea, ti fixeches eu de... fodo dúas veces. Sí. Cuando pica, non? Oiches, pero fixeches en Fariña, fixeches de chivato, drogadicto, así un pouco. Sí. Que iba a Aí- subir o nivel, pero hai unha persoa de verdad que igual, sabes, as querellas. Sabes? Bueno, Escuita este programa, por certo. moi ben, un saúdo a ese señor. Noutros sitios, eu pensaba que era un viaxe ao Galán, que dicías ti, pois tal. Pois non, ladrón tamén. Bueno, ladrón. Ladrón. Sí, Hai que pagar a por factura. poñer en contexto, xa por rematar a historia, Aí. eu coñezo a protagonista da serie, quedo con ela e despois de estar na súa casa facendo as cositas del sexo, roubolle, aproveito para roubarlle. E aí desaparece o meu personaxe. De momento, Chan. porque pode volver a aparecer en calquer momento, a trama segue viva e eu espero polo meu ben e polo de la cuenta nómina de ING que vaya subindo o laburo. Moi ben. Pois tamén a anécdota está ben, pero bueno. Que decir, demos un pouco tamén. Eu pasei yo a colegas meus así destes que ven estas series e din, puto Alberto, Cataluña. Sí. E algúns comentarios que... Mira, pasei yo a Josep Grau, que a quen coñeciches... Quéreme sonar. Por que será? Quéreme sonar. Foi un dos... El veu no gustoulle a escena. A interpretación, A ¿no? interpretación, ao intercambio. A verdade que é unha interpretación moi contida, moi orgánica, moi natural e da que estou moi orgulloso, certamente. Moi ben. Non podo dicir o mesmo da miña participación Onde non estás orgulloso? Onde? na Gabalicapa! You were standing there, I got closer. Porque agora podo decir con todas as letras o puto pádel. Your chance, now it's over, 'cause you want to throw me away. Tell me something
something. O puto pádel. Aquí dice, Alberto, aquí. I've been waiting, you don't want to pick up the phone. Pero por que tes tanta presa, Alberto? Que che pasa? Nada, presa ninguna. Eu estou moi ben. Aquí estou reclinado nesta silla, coxe non é de madeira. Agradezo. Reclinado estás. Non teño cambio, Viche como estou repanchingao. Reclinado estás porque outro día moito non te reclinaches, non? Non te adiantes, amigo. Notase que non fieche periodismo deportivo nin ganas. Nin ganas que hai, verdad? No. Eu tampouco. Pero hai que darlle información en contagotas ao noso querido público. Efectivamente disputouse a final da Gabali Cup. Fíxome moita ilusión. A final quere decir que non volvemos xogar, Disputalas en semifinais nin rondas Clasificamos previas. directamente, Clasificamos directamente. Directamente, Directamente, é que inevitable esta música. Que a joder. música lévate a ser gilipollas. Xogouse a Gabali Capa e temos documentos sonoros Sí. que ilustran esa xornada, unha xornada, teño que decir, por riba de todo, moi agradable, longa Sí, foi longa. demais, agora saberedes por qué, pero, bueno, que disfrutei, que podo decir que disfrutei. Estivo moi ben a 15 Gabalica. días despois de dixerila, Sí. podo decir que cheguei a disfrutar. Aquel día foi como un pouco así y tal, Sí. pero visto en perspectiva. Foi un día atropellado. Como diría Mark Anthony, Anthony. valió la pena. Correcto, e como diría Ortega Cano, foi un día atropellado. Closer, I can't get over you. Bueno, pois se querésemos repasar, tivemos ocasión de gravar algúns audios durante a Gabali Cup. Nas redes sociais xa vistes algún vídeo, Algo hai por aí, algunha sí. demostración de Claro. skills, Sí, que igual nos ficha a selección portuguesa de iba a decir de Gabali Cup. Como deporte novo, é un deporte novo. Eu teño casting de campeones. Campeones 3, porque a dúas xa se está facendo, xa va a andar. Non me chamaron nin para as primeiras. É que hai que ser Jesús normal. Bueno, pois Imos con ese primeiro clip, sí. se te parece? A ver, espera. Un pouco a presentación do evento tot Y- plagat. y nos imos comentando que se di aquí. en catalán. Y tot plagat que en perfecto catalán. Catalego. Eso. Catalego. Estamos na previa da Gabali Cup. Efectivamente, a previa que consiste en beber unhas cuantas estrellas Galicia. Eu creo, a ver, son as 8:20, temos pista en 40 non nos van minutos. patrocinar porque digas eso, tamén cho digo. No, se estou farto de decir yogures Larsa. Hijos de Rivera. O cuarto en Chegou, Discordia. Josep. Josep, como estás? Moito ben. Muito ben. Bueno. Ai, vos, Xa fala galego mellor que Feijó, Bueno, pois imos ver a ver se nos poñen unhas cervexas e seguimos, non? E despois xa de xogar xa como que parte o día, non? Ao final. Bueno, igual non estamos nunha pista de pádel, sabes? O sea, este audio é un pouco unha produción. Nese intre final foi cando me din conta de que igual non tiña tan ganas de xogar a pádel. Sí. Tiñamos ganas das cervexas. Tiñamos pista ás 9. Correcto. Chegamos sobre as 8 Oito, pasadas sí. e tivemos tempo de tomarlle unhas, e de coñecer aí a... Tomamos unha ronda, dúas. No, Unha ou dúas, non lembro. unha ronda. Coñecimos aí coñecín eu polo menos a Josep Grau, Correcto. que sería o meu rival, Sí. e tiñamos xa que contábamos con ele xa dende a previa. Correcto, que a xa previa. escoitastes no programa da semana pasada. Alberto da Sinda, Sí. e o meu compañeiro partner neste Oiches, neste que partido. Alberto da Sinda trouxonos o licor café. Claro. Pero tiñamos que aí facer unha previa da previa. Xa faremos despois. Vale, ok, despois falamos de Alberto da Sinda, no final do programa. Tantos temas, verdad? Alberto, aguanta como gigantes. O licor café segue no congelador de Silvio. Sí, eu si quero que quitei igual, el non está no congelador. Vaya. O sea que senón... Hostia, Bueno, hai que facer a verdura. moi mal. Claro. En fin, este foi o preámbulo, Sí. o primeiro preámbulo. Despois, Silvio tiña moita presa por xogar, tiña moita ansia, e non era quen de deixar acabar unha previa como Dios manda. Van a ver, que estaban sin cambiar, había que... Eres un Escoitades, a veres. pesado. Chegou o momento de irse cambiar, Alberto. Eu voume cambiar, pero tío que acabar a cervexa, sabes? Que decir, que joder, eu xa teño unha nai, son menos 20, menos 19. Alberto, da igual, hai que ir cambiarse, veña. Eu xa chegados a este punto non me cambio por ninguén, non quero joderlle a vida a nadie. Eu creo que a estas alturas Josep xa fala galego. Eu falo galego. Aí está, xa está. Xa pensei que iba a decir moito ben outra vez.
En fin, moito ben. A ver, eu tiña aí presa porque era a Gabali Cup, era unha competición, xa estamos, había que cambiarse, estábamos a pé de pista, faltaban 20 minutos para o partido, bueno. Así pasou o que Bueno, pasou. Mención especial para Josep Grau, que como nos confesou nesa previa, aprende galego grazas ao podcast, Sí, cousa sí. que fora coñas me ten moi contento. Sí, Creo que escoítanos dende o metro de Barcelona, a liña 5. efectivamente, que ten moito máis mérito aínda, ¿no? Sí. Dende a línea 9 igual non nos podría escoitar. Sí, pues está moi abaixo e non leva conductor. Efectivamente, pero de aquí unha aperta, Josep, é unha honra que aprendas con nós. Debe ser a única persoa que aprende con nós. Tampouco estou seguro de que sexa ben así. Aprende, sí. Bueno, con nós. Deixou en con nós. Efectivamente. Sí, sí. Bueno, e agora, despois este push meu de intentar de que forades cambiar vos tal, pois efectivamente conseguín mobilizarte, acabaches a cervexa, foches pagar, moi ben al verte, De nada. e pois foches aos vestiarios. Está entrando os vestidos. Aquí estou, un pouco de nervios na antesala. Vas perder, Alberto, Na antesala do partido. O importante é participar. Participar e perder como sí, ¿no? Como o Depor. Son do Depor. Eu son do Celta, tampouco non. Bueno, eu son do Barça. Aquí nadie está acostumado a gañar. O Barça tamén mal, Naide. Aquí non gaña Naide sabe naide. Mira, vos que me estou mexando que bebí moita cervexa. Triunfadores sería a palabra, ¿no? Que describe este corte, ¿no? A nova película de Javier Fesser, ¿no? Sí, Triunfadores. Ahí estábamos, entrando en los vestiarios antes de recibir unha noticia que nos deixou A min deixoume negro. xeados, iba a Sí. decir, pero negros é a palabra tamén. Sí. Imos ver que liada Houbo liada. Que liada nos tiña preparada o destino, ¿no? Bueno, o sí. destino por non decir a tua, en fin. A miña, non vou dicir sí. nada, non vou dicir nada. Foi- Dío todo o audio que segue. O tiñamos diante dos fociños. Que pasou, Alberto? Contanos. Bueno, atención porque parece que hai problemas co esa reserva. Deixaron o encargado a Falconetti. Encima por riba que me encargo das cousas. Falconetti que se fixo un lío coas datas, menos mal que cando casou non Deixa, di algo ti. Pois nada, eu non, a ver, por un lado non podo decir nada porque me eximo de calquer responsabilidade. É unha treta boa, non queren xogar os cataláns, non queren palmar contra os galegos. Pero podemos decir que a Gabali Capa é o trofeo a competición maldita, No, o problema é que eu gastei 32 euros nunha pista nun día incorrecto. Pois efectivamente foi iso que pasou, que Contanos. reservei pista, que, bueno, costounos moito, a verdade, atopar pista. Hai unha febre loca polo pádel, perdón que te corte, pero a verdade que Bastante absurda, ademais. Isto é moi loco, Moi loco. Entón, tiñamos que estar aí hora a hora e conseguín hora para o mismo día que estaba reservando, un luns, en vez de para o mércores que quedamos, así que, pois, foi unha Cagada pastoreta. liada bónica. Pero insisto, é máis fácil conseguir 27 entradas para Bruce Springsteen Sí, que sí. pista de pádel en Barcelona. A min gustame o teu ton al verte que, o sea, como que quere rajarme, pero ao mesmo tempo dis, bueno, no, eu non me puxen a buscala, sabes? Entón igual non. Soupen Sí, recoller contemporizando, cable, Sí, soupen sí. recoller cable bien fuerte, Eres Pedro Sánchez, pavo, é que Dalle que ao final zafamos, parece. sí, non? A cousa arreglou ao final. Salvouse a Gabalica! Por fin, partido. Tomamos unha birra nun sitio no que porque non tiñamos que xogar. Finalmente imos xogar ás 4 da mañá, ¿no? A que hora é a reserva? After hours, Entre 2 da mañá, de 2 a 4 da mañá. late show. Que opinas, Josep? Bueno, eso falta el Gazpacho y Ronaldinho, tío. Ay, sí, compañeros, Jägermeister patrocina esta edición da Gabali Cup Arena cando houbo un último cambio de sede non previsto para os xogadores. Cambiamos do Arena ao Stadium. Cambiamos do Arena ao Stadium. Alá vamos, alá imos. Aló, vamos, este moi boa. Grandísimo Alberto da Sinda que foi amenizando ou amenazando Sí. o contido da velada. Non me quero excusar xa de entrada ou empezar por aí, pero teño que dicir A ti que o rayoute bastante. que o partido- sí, horario. o partido ia xogarse ás 9 da noite, vale? Houve un pequeno erro susanable, entendible. Bueno, subsanámolo, a verdade, eh, contra todo pronóstico. Por parte de Ciro Falcón. E despois, o horario, digamos, de remendo foi ás 10:30 da noite. Quero lembrar a audiencia, xa o Sí. sabedes, que eu teño unha filla, son un home de ben, deixei atrás o de dormir en rotondas de Pamplona en San Fermín. Sí. Sou un home que se deita xa despois do parte.
E eu a esa hora estou en horizontal e non precisamente facendo de galán de series. Pero a min gustábame cando me contabas iso ali en vivo e en directo, que eu dicía, che, no, claro, eu estou por aí, da igual. Pero ti non ten responsabilidades, ti a cadela sácala, xa nin a sacas a partir das 7 da tarde xa non sacas a cadela. Ás 9:30 estou na cama, joder. Estás vendo... Cuidado aí con ese cable, non te vayas yo. matar, cuidado. Moi mal horario para un pai de familia, como resumo. Moi mal horario para un pai de familia. Xogar de madrugada. Doutro xeito, De madrugada. Alberto xa estaba preparando unha batería de excusas nivel Pedro Sánchez, recuperando unha batería de xustificacións porque vía vir que lle iba a costar. Pode ser. Déxame decir, antes de nada, que sou moi fan da referencia xa de fútbol vintage que lanza Josep Grau en referencia a ese partido Barça-Sevilla da tempada igual 2005-2006 con Ronaldinho, que se tivo que xogar por aplazamento ás 12 da noite, na que serviron cea, gazpacho os asistentes. É mítica. Grande Josep con esa referencia al gaucho. Nos non tivemos gazpacho. Ahora oímos... Só faltaba. Sí, no. Madre mía, repetiría adiós. Conexión coa Gabale Cup. Pois sí, compañeiros, 22:17 da noite. Pois porque non pode ser de día, senón as 22, claro está. E estamos aquí no corredor de vestiarios do Padel 7, a segunda sede. Toda vez que na primeira, polo que sexa, non se puido disputar a Gabale Cup. E atención porque estes 4 gladiadores das paredes de metacrilato, logo de meterse os conseguintes serranitos, birras e lomo queso, van disputar, bueno, van ir ali xa o de disputar é outra cousa. Devolve a conexión de Estudios Centrais. Que? No, que Non hai nada que decir. No seguinte, Roubaronnos o podcast. no seguinte capítulo, Guardia Urbana. Sí, a verdade é que Alberto da Sinda roubounos un pouco o podcast, nestes audios así... En fin. Sí, hoxe somos colaboradores Sí. de Alberto da Sinda no Bueno Carallo Bueno, especial Gabale Cup, Sí. o resumo da Gabale Cup. Aí estaba explicando o que aconteceu entre as 9 da noite, horario do primeiro frustrado partido, Correcto. ás 10:30, que foi cando se disputou finalmente a Gabale Cup. Houbo ata traslado en coche á nova Houbo sede. que moverse á nova sede e cear. Sí. Un requerimento que impulsei eu, porque, coño, eu ceo todos os días, manías dun, no? E máis se un É un padre de familia, non? pai de Un pai de familia ten que... vai estar exposto a un exercicio físico de tal magnitude como é disputar a Gabale Cup. Claro. Se o chego a saber, non fago. Xa, Tamén che digo. igual non cambiaba demasiado, non? Es decir, Home. solo o como vivilo, non? Eu non arrotei tanto na vida. Pero aparte, vos pedistes o serranito Serranito, con ese pimientito que seguro que é o que che facía arrotar ese extra. sí, repetiu máis co meu primo de Viana do Bolo, que ainda está en cuarto da ESO, con 27 anos. Bueno, pois ahora xa é o partido. Ahora xa xa é o estamos partido. en situación, isto xa é real. A cousa ponse seria, E amigo. este o que pasou xa estando... Porque estamos aquí dando por feito unha cousa e igual é outra. Ou non. Ah, no, pero a ver, espera. Isto é na pista, antes de empezar. Na pista, sí, Aí na sí. pista. Estamos na pista da Gabale Cup. Este momento parecía que non iba a chegar nunca. Histórico. E efectivamente case non chega. Que ceaches, Alberto? Cei un serranito. Lomo queso. Hai ben anos que non ceaba un serranito. Xa sei por qué. Os equipos foron rebautizados como Serranito contra Lomo queso. Efectivamente, eu acabo de facer un peloteo co compañeiro aínda amigo Silvio Falcón. Estás cagao vivo. E xa teño flato. Eña, comezamos. Serranit, lomo cheese. Aí está. En segundo plano, pero sempre presente, Sempre. Non houbo maneira, Bueno, pois efectivamente, fixemos un peloteo aí amistoso até ese momento, verdad? Sí. No que, bueno, eu recuperei sensacións. Excusa número 2,
levabas en xogar... Xo contaches neste podcast e tamén xogaches 6 partidos en Sí, tua xoguei moi vida. poucos partidos da miña vida. Eu Levabas son, moitos en xogar. son virxe. Fuches pai tamén. Son virxe no que a pádel se refire. No, xa non és virxe. O sea, Xa non és. Reconstruíuseme o imen Sí, do, pero xa do pádel xa- e ao final nada. Polo que sexa bueno, xa, bueno. En fin, recuperando sensacións. Contamos brevemente a estructura do que aconteceu. Veña. Xogamos 3 sets canónicos. Ah, sí? Non me Sí. acordaba xa. E un cuarto que foi igual co resto. Freestyle. Sí. Un pouco xa o partido contra Pero a foi droga. igual de- O partido contra a droga de Maradona e Luis Alberto. Pero bueno, o que Julio Alberto, perdón. Como é chamache? Luis Alberto. Luis Alberto. Luis Alberto é un xogador dianteiro da Lazio que xogou cedido no Depor, boísimo. Boísimo. Sí. Moi ben. Sí. Como dato. Brasileiro, ¿no? Queda aí. No, andaluz. Andaluz. Sí. Pues- Brasileño mal. Sí, brasileño. Bueno, por lo que sexa. Bueno, deixémolo aí. Veña, Luis Alberto. Dalle. Primeiro set. Primeiro set, acabou o primeiro set. Rematou o primeiro set da Gabali Cup, Alberte. Sí, un set moi igualado. Sí. Entendeme que O acabara. resultado? Entendeme que acabara porque me dixeche ti, porque Sí. eu non sabía se acabara ou non. Durou, bueno, un ratiño, 25 minutos. 25 minutos, un tempo medio... 6-1 para o equipo de Silvio. A dous. No, a un. Ah, Sí. bueno. Xogaronse 7 xogos, 6 ganamos nós. Lembremos que xoga un ATP de 2 puntos. No, mentira, este non é. Sí, sí. Este conduce o metro, joder. Sí, pero si pinta Pero que... si ele de INEF, el No, sacou pero é medio primo de Pete Sampras Pete Sampras. e de Andrea Gassi vos porque por o pelo, non? Andrea Gassi, no, que fillo de puta. De Sampras por parte de Nai, e vese que de Andy Murray por parte de Andy Pai. Murray, sí, porque fala así escocés, non? Sí, aí. Alberto, que? Comeza o segundo set. Alberto está sintonizado solo en unha radio, O sea, a piñón fijo, Frecuencia única. Bueno, sempre se me deu moi mal contar os puntos do tenis, Ainda hoxe non se me daba ben. Hai que saber engañar, Silvio? Pois Hai que saber engañar, era fácil contaros, Hai que saber engañar. tamén. Primeiro set, Hai que saber engañar, sí. o equipo, como lle chamamos ao teu equipo? Os Albertos Os Albertos, e o Falcón Team. Albertos Serranitos. Sí. Pois ganamos o equipo do Lomo Queso Sí, pero bueno, que decir, 6-1. sí, que 6 hai que deixar claro que A un. non é importante o marcador, senón pasalo ben, divertirse e decir sempre non ás drogas. Van a ver, é certo que ainda fixestes ese punto. E a xogar de noite. Un punto. Sí, nese primeiro set hai que decir que Alberto da Sinda non sabía se a pista medía como unha de pádel ou como unha de fútbol americano. A verdade pegoulle algún ostión aí ao fondo. Mangabas como se estivera xogando cos do barrio, cos do outro código postal, E enfadábase, Unha aperta Alberto Grande desde aquí, Alberto, sí. Pero Ainda menos mal que xogaba Alberto, Estaba medindo. El Sí. estaba medindo e eu estaba arrotando o Serranito. A ver, no, é verdade que Giuseppe máis eu xogamos máis, co cal, pues, en ese primeiro set o normal era que vos costase máis e Sí, fomos collendo o ritmo, xa no segundo clavala. claro. Aí, era Alberte está escapando a esta entrevista post-partido, post-set, segundo set, resultado, Alberte, O resultado é un resultado, bueno, en fin, tendo en conta que un partido amistoso... Cantos que, puntos gañastes esta vez? Mira como teño... Punto de caer eliminado o equipo. Importantes son os puntos, hai que dar o exemplo Silvio, os máis pois cativos, con presencia. ensinarlles que o importante é participar, divertirse, que tampouco estou divertido moito, a verdade, pero ¿Cómo quedó el partido? o partido quedou... Primeiro set, 6-1, quedamos segundo set. En amigos todos menos o pelirrojo, que non me gusta. ¿Cómo ha quedado el partido, Josep? 0-6. 6-0, 6-1, doble set. Seguimos hasta 5 sets, ¿no? Esto... Tenemos sitio. Peña. Así que na Gabali Cup gaña o equipo de Alberto, seguro que no. Aí gustouse Silvio, levou o móvil xa e falaba pa él. Bueno. Ese programa que tiñamos previsto no que só falases ti, podía ser este. Ti Pensei no estás tarde. fuxindo. Pensei no tarde. Estás fuxindo falando de evitar falar de ese 6-1, 6-0. Segundo set, nin a cheiraches, Alberte. Non che dá vergoña? Despois de inflar a Gabali Cup 6-1, 6-0. Así. Pero como os clavos dun... Sabes, eu fago todo polo humor, sabes? Sí. Entón, Humor. Que van a facer? Un partido disputado? No, home, no. Claro, era risas. Perder e manter a enerxía como Alberto da Sinda, que para ir perdendo aínda gardaba Sí, pero enerxía e ton. A cousa é que despois, non? Hai un pouco de evolución no ton, Bueno, mantivemos a compostura, mantivemos a calma, estivemos aí mantendo o noso xogo, que era ningún. O vosso xogo.
bueno, disfrutando do serranito que ainda non repetía por naquel entón, bastante fuerte. Bueno, entón houbo terceiro set. O terceiro set, cuidado que estivo aí o partido, Aí. Estivo o partido aí. Final do partido. Non hai tantas enerxías, non hai Foi unha tantas... victoria moi sufrida por a nosa parte. Pero ti vas comigo, Alberto. No, que ganamos nós. A ver, podes inventar o galego, Josep. Nos ganamos. Nos ganamos. Nos ganamos. Nos ganamos. ¿Cómo quedamos? 6-0, 6-1. 6-1, 6-1. O condutor do podcast tenta terxiversar. Xa non te sabedes decir nin terxiversar. Traedeme un pouco máis de licor café. Alberto, Eu xa falo moito no podcast. Sí, pero agora, polo que sexa, non falas agora. No, pero, que decir, ainda estar exposto a un exercicio físico... Como te sientes despois da derrota? Ben. Como decía xa Sendo actor? No momento previo ao partido. O traballo? Estou falando. Son do Depor, ¿Sí? son galego, estou acostumado a perder. Moi ben. Como te vas a recuperar desta derrota? Pois dormindo 8 horas. Gracias, Arsenio. Pouco máis. Sí que perdeu. Pouco máis. Bueno, Todo ben. Ganou o Celta outra vez. Sí. E nada. Gañou o Celta outra vez, é un oxímoron. Ui, Ahora vou ter as copas. que mirar que oxímoron na Wikipedia e seguimos falando, vaya. Veña, Vamos. vale capa. Xa o ambiente xa era outro, Por unha banda o horario, vale? Horario xa avanzamos que Lista de que era excusas. mal horario. O feito de ser un xogador ultra beginner, un xogador case inédito no mundo do pádel, ¿no? E por último, recordar a nosa audiencia, se non lembro yo eu, As excusas de Alberto, mira, as excusas de Alberto. a botella de licor café foi bebida por Alberto da Sinda e Maiseu, porque Silvio, zorro el, mollou os beizos na máis. Unha táctica o máis puro estilo Mourinho ou Bilardo, co tal de desconcentrarnos e de levarnos a un estado porque non axudou tampouco a inxesta do serranito, que nos deixou prácticamente incapacitados para a práctica deportiva. A ver, Alberto, esta lista de excusas é mentira. Por que parece un programa de la 2 esto agora? É divertido. Ou sálvame, un pouco aí. Basicamente, eu bebín 2 vasos de licor café e bebín 2 cervexas. Home! Mentira. En calquer caso, eu sei perder. Doucha noraboa unha vez máis. Moi ben. Moitas grazas. 6-0, 6-1, 6-1. Sí, parece un teléfono. O que? Parece un teléfono móvil. Sí, chama. Temos- Envía politono. Temos un último audio aí. Pono, Espera. con esta. Espera, ahora poño porque, Muy claro, bien, ese no. final quedaches un... A ver, amolou un No. pouco. ¿Qué? Pero que querías? Acabou o partido. A verdade é que os ánimos están un pouco de capa caída. Alberto, Hostia, Isto déxame en paz. para acabar o reportaxe. Déxame en paz. Pero a ver, que a prensa que Déxame tens que en paz. atender. Último día de podcast. Veña. Déxame en paz. Acabouse o podcast, confirma. Mira que hora é, son as 12 da noite, teño unha filla. Hostia, déxame. Para aí. Policía. Para de aí, policía. O último día de podcast. Ollo que hai, exclusiva. Sí, amigas e amigos, hoxe acaba aquí. Sabes perder, Hoxe acaba aquí o programa. Foi. Iba a decir foi bonito, pero tampouco. Home, a ver, igual perdestes moi claramente, É que nin o licor café. 2 puntos en 3 sets. 2 puntos en 3 sets. Que puntos, Buah. Que decir. E un pouco perdidos porque nós tampouco estábamos moi ao tema. No, de feito foi un análisis así un pouco estricto. Fomos penalizados polos erros forzados, ou non forzados, non sei cales son. Tampouco sei. Bueno, erros. Fomos penalizados polos erros propios, nosos. E en calquer caso, pois, bueno, nada, Vante fichar pa dito. Roland Garros, vante fichar, O dito, eu xa estou agora con entrenador. Decías moi ben o de Deuce. Estou cun adestrador persoal, Velasteguín, chamase, non sei se sona. Sí, eu con Juan Lebrón. Espero, se xoga a básquet, non te líes, Sí, que te non me lío. que te lías. Yo teu é cociñeiro, joder. O Verásate.
Bueno, xogas mellor o pádel que humorista ese. Por eso son Sen xogar moi campeón. ben. Sen xogar moi ben o pádel tampouco. Campeón da Gabali Cup. É dicir... Bueno, cantos títulos tes ti en pádel? Eu teño un. A Gabali Cup. A Gabali Cup. Torneo paralímpico, podemos Sí, penso que categorizar. Sí. A min molaría os xogos paralímpicos. Eres olímpico, pero Home, aí foi xente o pero debendo Foi xente o básquet que igual era máis normal que a ti, máis que eu. Que cuidado, Sí. Xa se sabe iso, Non fará unha serie Netflix nunca dese caso, No, pero debería. Por lo que sea. Debería facela. Bueno, en fin, matémolo conto, vai a seguir habiendo podcast pa xente que estaba preocupada porque eu non sou rancoroso, cabrón. Menos mal. Non sou rancoroso. Cabrón. E xa o pádel queda apartado xa para nosa estricta intimidade. Teño no Pode volver a aparecer puntualmente. No, polo que sexa. Eu no caderno de notas teño un claro NM de necesita mellorar e voume aplicar para setembro. Pero xa, como digo, no eido privado, vale? Moi ben. Pois, bueno, ahora descansamos un pouquiño e seguimos agora con máis aventuras. Que queres, home? A ver, cal é o teu podcast preferido? Fala alto e claro. Bueno, carallo, bueno, xa estamos nela. Pero cual? Que podcast? O bueno, carallo, bueno, o que fai o Silvio Alberti. Moi ben, pero o mellor de todos. O Silvio Alberti. Aí está. Aí está. Bueno, carallo, bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Din eles. Pois recta final do podcast de hoxe. É un xeito bonito de pechar o programa. Este programa conta con varios patróns. Sí. Ilustres, ¿no? Me riste. Os Manolos. Sí. O tío Pedro. O tío Pedro. É un gran patrón. E hoxe, xa onte, refírome ao anterior programa. Onte, como concepto. Xa onte se uniu, pero queda xa certificado como Deus manda hoxe a entrada do patrón Gervasio. Ahí está. Da Sinda. Que nos mandou o licor café. Que nos mandou o licor café e este bonito audio que vamos a escutar a continuación. Aí vai. Un saludo para Alberta máis Silvio e espero que vos gustara o licor café. Xa teño preparada outra añada que estará dentro de 2 anos. Bueno, tampouco te pases que a somos vostra arpeiros. sarté. Sodes uns verdadeiros lempins. É uns langria. Dalle aí. Pero ahora que... Aí ven un momento. Cache vos. Cal é o teu podcast preferido? Bueno, carallo, bueno. Aí estaba Gervasio. Mención especial a muller que berra por aí Langranza. Sí. Non sabemos o nome, pero dende aquí un bico tamén a Gervasio e a súa dona, sí. E sobre todo grazas por licor café, esperamos esa nova añada. Sí. Unha aperta forte xa para acabar antes que se nos esqueza. Alberto da Sinda, Josep Grau. Sí. Grandes por aturarnos, persoas. Por aturalos tamén. E nos a eles. Sí. Nos a eles. A ver, Pep portouse normal. Ben. Sí, e Alberto tamén. E Alberto, bueno, Supo perder gran deportividade. Sí. Deportividade nos dous sentidos. Sí, xa se escoitou nos audios. Verdad. Bueno, en fin, e Gervasio, un señor... Un kraken. Pois sí. Pois nada. Ese foi o programa de hoxe. Moi dinámico, Moi dinámico, con cortes, con cortes. Que maravilla, Canto traballei. Buah. Mi madriña, Despliegue. Dios. Bueno, a ver, isto xa é recta final de tempada. Se todo vai ben, 2 programas e pechamos o chiringo. 2 programas e pechamos porque sí. 2 en xuño e listo. Hai que deixar a xente con ganas de máis. Sí. Darlle a cousa, pois un pouco... Porque agora xa a xente vai ali aos sitios, el chico se enamoran e la risa, sabes? Esas cousas, entendes? Nos programas que quedan contareivos que me quedo sen vacacións. Así que calquer mención lixeira ao tempo de asueto do estío, pois vaime tocar o carallo máis que a derrota na Gabali Cup. Eu vou de vacacións. Sí, te vou de vacacións, non? Mira. Marcho. Eu vou de vacacións. Marcho, vale. Adiós. Está Alberto marchando. No, hai que quitar este ton dunha puta vez, Mira, esas gafas de sol que se está poñendo Alberto, recórdame ao verán, as vacacións. Chámalle forniquete o programa, vale? O Marcho. Forniquete. Tengo en mi mente pura obsesión.
quiero marchar sin relatar que Alberta está bailando. ¡Yo quiero bailar! Es la brisa y el sol. Acércate, ven mi deseo, te confesaré. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, va, baila, baila. Yo quiero bailar toda la noche. Baila, baila, bailando, va, baila, baila, bailando. Ata aquí o programa de hoxe. Recorda que podes seguirnos nas principais plataformas digitais.